imposible aforrar. Cada vez son máis as comunidades de montes que recuperan o patrimonio cultural e natural como un valor de gran importancia para as parroquias. No Val Miñor, en Couso, acaban de inaugurar 4 rutas arqueolóxicas que percorren un castro, mámoas e petroglifos con vistas espectaculares que alcanzan de Vigo a Portugal. As rutas parten do Mirador do Viso, na estrada entre Gondomar e Tui. Nuns 20 minutos súbese ao Castro do Facho, un xacemento da Idade de Ferro. Este verán verificarán que estivo habitado hai 2000 anos. Situado a 300 metros de altitude, un punto de control das vías que comunicaban as rías de Vigo e Baiona con Portugal e o Val Miñor con Tui. Temos un mogollón de patrimonio que leva aquí 6.000, 5.000, 4.000 anos, que incluso os veciños viñan aquí cogando e non o coñecían, non sabían que existía ni o valor que tiña isto. Non sei se quixemos polo en valor, que o coñezan os veciños e que disfruten delo. A comunidade de Montes de Couso contou co apoio do Instituto de Estudios Miñoranos, que leva 12 anos preservando o patrimonio cultural e natural do Val Miñor. A asociación destaca o traballo das directivas que entenden este valor do monte. Aparte de concebir o monte como un sitio para facer pistas, traídas de aguas e para a explotación madeireira brutal, eucalipto e piñeiro, pois entende que no monte hai máis riquezas que a propia produción de madeira, como son os mantedores da nosa tradición arqueolóxica dos últimos 400 ou 500.000 anos. Tamén recolleron a toponimia de toda a parroquia, unha riqueza inmaterial que se estraga a vez que o territorio. É unha recollida que daba a Xunta de Galicia rematada con 90 topónimos. O fruito desta recollida foron 1.200 topónimos, camiños, pontes, leiras, veigas, barrios. Agora pode verse o petroglifo do Sobral duns 4.000 anos de antigüedade gravado con varios animais. A ruta polas chans altas de Couso percorre unha necrópole tumular, un campo de mámoas, enterramentos duns 5.000 anos que están sen escavar. As rutas teñen diferente grao de dificultade, dende as máis curtas para facer con nenos, en familia, ata máis longa, que nos leva a outro punto de interese arqueolóxico, no concello de Tomiño, o Monte Tetón. Aquí consérvanse as maiores agrupacións de circos concéntricos do mundo, xunto a cabalos, cervos, escenas de monta, muíños naviculares ou cuadrículas. Unha actuación municipal converteu o lugar nun ecoparque arqueolóxico. Non vas a mirar nada.